Eu son Berta, esta foto foi sacada aquí o día da festa que se celebraba antes o San Juan, debe de haber 40 anos ou cerca. E estes son a tía de Álvaro, Tomasa, o padre de Álvaro, miña mai, este era Millares, o que estaba aí. E despois son os irmáns de Álvaro e o Consuelo, e eses que viñan á festa, e unha tía, e a cuñada de Álvaro, e eu, son esa tamén, sacáramosla aí o día do San Juan, aquí en Villaformán. Sí. A taberna viña a xente comprar, e estaba a bostezar. Era o que corría coa taberna, e Álvaro tamén, si, e agora está cerrada, pero antes tamén había muiños, e viña a xente moer o muiño. Si, era iso.